Boas noites, pasan 2 minutos das 10, benvidos a V Televisión. Acompáñanos esta noite no plató de Vía V Guillermo Vázquez, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Boas noites. Boas noites. Bueno, falábamos antes de empezar este programa que non é vostede futboleiro, non? Pois non, xa sei que non é políticamente correcto, pero a mí realmente o fútbol pois non é algo que siga, non? Non, o digo porque está xogando a selección española e trasladolle unha pregunta así para empezar que nos deixa un espectador en Facebook. Exactamente pregunta, que pensa un nacionalista cando ve que os habitantes da súa nación están sintonizando outra canle para ver o fútbol, incluídos moitísimos votantes do Bloque? Pois a verdad que nunca fixen moito esa reflexión. Eu volvo a decir que a mí o fútbol non é un deporte que me apasione, que non sigo absolutamente. En calquer caso, cada un fará o que crea conveniente en seguilo ou non. Eu como moito podo pensar en que por levarse un campeonato de fútbol pois se van a dar 100.000 euros a cada un dos protagonistas, o cual me parece absolutamente excesivo nos tempos que corren, non? Bueno, podemos falar despois deses excesos do fútbol. Comentaremos con Guillermo Vázquez este e outros asuntos a volta de cabeceira. Benvidos á redacción central da Voz de Galicia, benvidos a Vía V. Abrimos dende agora mesmo as vías de comunicación con todos vostedes. Poden facerlle preguntas como a que acabamos de escoitar deste espectador a través de Facebook. Saben que poden facelo a través desa vía ou senón enviando unha mensaxe de SMS 25522 e senón a nosa dirección de correo electrónico viav@vtelevisión.es. Quen é Guillermo Vázquez? Bueno, pois eu son unha persoa nacida en Pontevedra e pois son unha persoa normal e corrente, non? Unha persoa que en calquer caso pois tiven inquedanzas políticas dende moi novo e que me dedico en este momento pois a exercer ca maior dignidade posible pois o cargo de portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, pero polo demais pois eu creo que unha persona normal e corrente. Bueno, esta é a súa percepción de si mesmo, a ver se comparta a que temos nos de vostede. Tal vez o Bloque buscou a man firme dun ciruxano ao que non lle pode tremer o pulso para remontar a caída das eleccións. Un pontevedrés, profesor de instituto, que coa bandeira da UPG se situou á cabeza da formación nacionalista. Vímolo chorar cando gañou a Aymerich na Asamblea Extraordinaria e aí delataba a personalidade dun home con aspecto duro para case todos e descoñecido para moitos. Eso a pesares da súa trayectoria política. Levou ao BNG ao Congreso dos Deputados e representou no Concello de Pontevedra. Campechán, directo, claro e irónico, recurre á retranca para facer chegar a súa mensaxe. Gústalle o contacto directo coa xente, aínda que delata unha timidez que simboliza a súa caída de hombros. Tallante para cortar en seco os temas internos da organización, evita opinións sobre un panorama nada fácil dunha formación dividida. Tócalle afrontar unha etapa complicada onde os nacionalistas teñen que vencer as súas diferencias internas para optar a victoria sobre os seus opoñentes. Un panorama difícil o que lle fai fronte un político para quen o estrés non parece entrar nos seus plans. Buenos días, mientras escoitaba este perfil firmado por Marta Carballo, que o que lle provoca? No, a mí me parece un perfil moi amable e moi ben, no? Independentemente de que eu me presentei, en fin, baixo a bandeira do Bloque Nacionalista Galego e con eso me chega, no? Polo demais, hombre, eu de duro teño o xusto e, home, algunha bagua sempre botou na vida. En fin, eu creo que está ben de vez en cando. Por que esa bagua en concreto? No, pois eu creo que máis pola emoción que me transmitían os meus compañeiros e compañeiras que pola miña propia, no? Pero realmente cando ve uns demais pois moi emocionados, pois efectivamente tamén tende a emocionarse, no? Pero bueno, a mí me parece un perfil moi amable, no? Bueno, mañá o Congreso dos Deputados vai aprobar, si saen os cálculos de Zapatero, a reforma laboral. Estamos nun momento crítico en España? Pois a mí me parece que é evidente que sí, ¿no? Estamos nunha crise económica profundísima que está tendo un tratamento desde o noso punto de vista absolutamente inadecuado
porque si se parte dun diagnóstico que parece que todo o mundo coincide en que esta crise está provocada, ¿no?, pola especulación dos mercados financeiros internacionais en este momento sin regla, pois malamente se poderá atallar esa crise cun tratamento que o que persigue pois é seguir satisfacendo, ¿no?, as demandas deso que se chama o mercado financiero internacional a base de quitar ou de exprimir ou de quitar dereitos salariais, laborais, etcétera, ao conxunto da poboación, ¿no? Polo tanto, o momento para nós é moi preocupante. Eu creo que aínda non nos damos conta da profundidade da mesma, pero para min tamén a crise, o paro e o que está traendo non son números ni son estadísticas, ¿no? Son problemas reais que ten a xente e dende logo estas vías que nos están propoñendo desde o goberno e tamén hai que decirlo desde o propio Partido Popular, pois nós creemos que non van a resolver a cuestión satisfactoriamente para a maioría da sociedade, ¿no? Pediu en concreto unha rebelión social contra a reforma laboral. En que consiste esa rebelión social? Bueno, vamos a ver, é que unha vida ten dúas maneiras de enfocar as cousas, ¿no? Ante algo que é negativo para un, pode un resignarse, é unha opción, non cabe duda, ou ten a opción de rebelarse contra algo que é absolutamente injusto e que o que nos vai a traer, o que nos está poñendo enriba da mesa, pois é aquilo de que por primeira vez estamos ante a posibilidade de que unha xeneración acabe vindo peor que a anterior, en fin, algo que non sucedeu durante moitos anos. Por lo tanto, entre resignación frente ao que hai, pois dicindo que pois nada é posible cambiar, que nada é posible facer, é único posible isto que nos din, esa é unha opción, pois ante eso eu de logo creo que hai que rebelarse, porque se ao longo da historia moita xente non se tivera rebelado contra o que había, dende logo, pois nunca teríamos chegado ni siquiera a alcanzar algúns dos dereitos que hoxe estamos disfrutando, que os conquistou outra xente e que ahora nos van a querer quitar, non? Bueno, eu creo que a mellor opción sempre é rebelarse contra as cuestións que é injusto, non? Que son injustas. Vostede estudiou medicina, como escoitábamos nese perfil. Dígame que diagnóstico fai da situación do BNG e cal é o seu pronóstico? Bueno, o Bloque Nacionalista Galego, pois como calquer grupo político, pois efectivamente eu creo que por un lado desde o punto de vista político nós estamos basicamente en forma. Eu creo que foi perceptible durante este ano, despois da última Asamblea Nacional, que o BNG foi quen, no, de posicionarse políticamente nos grandes temas deste país, facelo con perfil e dende logo, pois eu creo que acertadamente, desde cuestións como a defensa do idioma galego a pasar por outras posicións como pode ser o da fusión das caixas, etcétera, etcétera. Desde o punto de vista, que eu non vou aludir esta pregunta, desde o punto de vista, en fin, do interno, nós é obvio que temos diferencias políticas como as teñen outros grupos políticos, porque non todo o mundo ten por que ter as mesmas ideas. Ben, é verdad que temos esa virtude que nos caracteriza de que ao final, con diferencias ou sin elas, somos capaces de adoptar unha posición política conxunta, que iso é importante, e dito eso, temos tamén outra virtude que dentro do Bloque Nacionalista Galego, pois esas diferencias se poden dirimir democráticamente, non? Cousa que a mellor, pois en outros grupos non é tan doado, non? Por tanto, desde o punto de vista básico, que lle interesa basicamente a xente, eu creo que o BNG está aí, e xa digo, e temos formulacións políticas útiles para este país, non? No ano 1997 o Bloque Nacionalista Galego acadaba o seu teito electoral con 18 diputados no Parlamento Galego. Dende entón ven perdendo apoios sistemáticamente en cada convocatoria electoral. A que atribúe esta gráfica? Non, pois efectivamente, seguramente que entre que nós pois non fixamos os nosos deberes adecuadamente, porque nunca debe culpar aos demais, e tamén despois é evidente que hai circunstancias políticas, non? Un cando xoga, ora que estamos falando de fútbol, inda que eu non sea un gran aficionado a este deporte, pois é verdad que nun campo xogan, en este caso, dous equipos, pero bueno, un cando xoga, pois efectivamente ten que xogar un ben e os demais a veces xogar mal, non? Bueno, nós é verdad que faríamos cousas pois que non foron ben comprendidas pola xente a quen nos dirixíamos, e depois tamén hai circunstancias políticas onde pois outros grupos políticos en circunstancias determinadas poden despertar pois máis entusiasmo electoral. Eso é algo absolutamente normal na vida, non? Eu creo que na vida non se pode pensar en que un sempre pois vai a ir, digamos, nun camiño rectilíneo ou de avance. Na vida hai avances, hai retrocesos, e nos asumimos claramente pois os apoios que nos dá a xente, e temos que tratar de
con querer aumentalos, e para eso traballamos. Falaba de posibles erros, cales serían estes erros? No, pero eu non, por non entrar en nada moi en concreto, porque eu moitas veces non sería capaz de analizalo, no sentido de que moitas veces un pode estar pensando que fai a mellor política posible, a mellor oferta posible, pero se non é percibido pola sociedade, pois non estaría ben feita, non tanto por entrar en unha casuística concreta. A mí parece que hai circunstancias, pois unha delas pode ser esa, e outras, desde logo, pois son as derivadas de que outros grupos políticos, volvo a decir, pois teñen máis atractivo un momento dado para ese electorado, e eu creo que non hai moito máis, pero eso lle pasa a casi todos os grupos políticos, non? En maior ou menor medida, claro. Teñen prácticamente pechado o proceso de formación das listas para as próximas eleccións municipais. Está sendo duro o proceso? No, pois para mí me parece que non. A mí parece, eu decía antes, que dentro do bloque nacionalista galego, e iso non é de agora, é práctica desde sempre, no caso das eleccións municipais, son as asambleas locais que nos deciden esas candidaturas, eso foi sempre así, e se pode decidir democráticamente, unhas veces pois con listas únicas, outras veces con varias listas, en calquer caso democrática e transparentemente. A mí me parece fundamental é saber que dentro desta organización pues se vota e se exerce os dereitos que os militantes teñen e os exercen e xa está. E a partir de aí, a mí parece que está sendo un proceso, desde o meu punto de vista, absolutamente exemplar. Incómodalle falar desto? Como? Si lle incomoda falar desto? Non é tanto incomodarme, que non me incomoda nada, sino que moitas veces, a ver, a veces vivimos unha situación, como lle podría decir, que a veces é paus e remas e paus e non remas, non queres decir que si se renovan listas porque se renovan, si non se renovan porque non se renovan, si se vota porque se vota, si non se vota porque non se vota, e non me incomoda nada. O que pasa que a veces resulta difícil de explicar. A ver, a mí sempre me pareceu moito mellor, e o sigo defendendo, non? Que a xente dunha organización poda ter capacidade real de participar que non facelo. E, sin embargo, a veces dá a sensación de que ese valor de poder participar pois depois é pouco percibido, non? Ou pouco destacado, ou pouco suliñado, non? E entonces non é tanto, non sei como decirlo, non me incomoda nada, estou disposto a explicalo unha e mil veces. O que pasa que a veces dalle unha sensación de que por moito que o faja, pois non o conseguirá, non? Ben, nos grupos políticos, como vostedes saben, pode funcionar o dedo de Deus que dice, ti és o meu elexido, ou a democracia participativa. Nos eleximos a segunda fórmula, e a mí me parece que cando tamén se demanda, por certo, que todo sea democrático e transparente, a mí me parece que é un valor, pero incomodar non me incomoda nada. Nese proceso que está explicando hai algunha víctima moi evidente? Por exemplo, estou falando de Enrique Tello, histórico candidato do Bloque Nacionalista Galego, que leva 24 anos na corporación coruñesa. A renuncia de Tello foi voluntaria ou forzada? Pois vamos a ver, eu creo que o expresou el claramente, eu non podo decir o contrario que di el mesmo, ¿no? El expresou o seu desexo de non seguir en ese posto que ocupaba durante algúns anos e dedicarse a outro tipo de cuestións. Por certo, eu teñolle que decir tamén que un momento dado eu estuve no Congreso dos Diputados e voluntariamente, despois da segunda legislatura, tamén deixei de optar, porque en aquel momento, pues vitalmente, pues non estaba eu pola labor en aquel momento, ¿no? E a mí parece que é algo normal na vida, ¿no? Eu só me remito ás propias manifestacións de Tello, a quen, por suposto, teño aprecio persoal, e a quen, por suposto, efectivamente habrá que agradecerlle o traballo feito durante moito tempo, non? Pero a mí, eso me parece normal, a min, E alguén a quen non? Bueno, pues alguén que non lle poda parecer, porque se chama a atención que unha persona pues deixe un determinado posto de responsabilidade ou decida optar a outro, pues en fin, por outros derroteros na súa vida, pois é obxecto de pregunta constante, pois que a alguén lle resulta chamativo. Eu por eso digo que a min me parece algo normal na vida, algo absolutamente normal. Quere ser vostede o próximo candidato do Bloque a Pois terei que contestarlle tamén daquela maneira de que ningún grupo político elixe os candidatos. Non sei porque sabía que iba a contestar. No, pero que yo digo con tanta, en fin, pues en fin, eu podo decir o que eu penso e o que é normal, con tanta normalidade, quero decir, ningún grupo fai a varios anos vista, eso ningún, como vostede verá. Bueno, o último día houve aí alguén que sei que un ministro de Madrid dixo, es ti, e dixo inmediatamente
inmediatamente, bueno, decidirán os militantes, como é normal, non? Bueno, co cual, eu que quero decir que isto tamén o debemos enmarcar dentro das cuestións de normalidade, non? A mí me parece que chegará un momento, no seu momento haberá esa decisión por parte do Bloque Nacionalista Galego, e eu enténdame ben que eu non me quero desfacer da pregunta, pero eu lle teño que decir que pois xa veremos en aquel momento, porque eu, ainda que parezca tamén un lugar común, eu estou ao servicio do que diga o Bloque Nacionalista Galego, e a mí, desde logo, en este momento podo lle asegurar que o que menos me preocupa é ese momento. A mí o que me está preocupando en este momento é facelo o mellor posible, coa mellor dignidade posible, e responder o mellor que poida, o que eu saiba facer, pois a confianza que depositaron en min os afiliados e afiliadas. Nunha entrevista que lle facía o meu compañero Jorge Casanova hai un ano aproximadamente, recoñecía que está na política por convicción, pero que hai moito tempo que decidiu non sufrir. No, sí. Están os tempos para non sufrir ou están para sufrir? No, están os tempos para comprometerse, no? Están os tempos para tomar partido, para optar e para non estar tépedamente en terra de ninguén. Pero, efectivamente, eu dito eso, entendido o sufrimento, pues, en fin, como entendida a actividade política como algo que, en fin, que nos acaba pues casi trastornando, ¿no? No, eu creo que estamos para comprometernos, eu estou para facer tomar partido, xa digo, en esta situación tan tremenda, e facelo desde logo a favor de os que están sendo pues atacados por políticas absolutamente injustas, a favor tamén de outro modelo económico e dun modelo social que non se debe de perder, pero efectivamente non para, en fin, estar sufrindo en esta vida, non? Nesa filosofía Vázquez que estamos tentando debullar, hai algunha intervención que eu quero comentar con vostede tamén, imos escoitala. Respetamos naturalmente pues as opinións daqueles que creen que, bueno, pues en fin, non son xustas ou, bueno, eu aí me reservo a miña opinión. De todas maneiras, tamén por contrapoñer a outra parte do asunto, pues eu creo que en toda Galicia se están desenvolvendo cas mismas normas bastante ben, non? Pero bueno, os problemas que haxa, se hai que resolverlos, se resolverán, e se non teñen solución, pues tampouco hai que estresarse demasiado, non? Non hai que estresarse demasiado, un pouco filosofía laissez-faire, laissez-passer, non é o que necesita. Para nada, igual aí, pues en fin, un cando fala desta maneira pode dar a sensación de pasar. No, mire, eu creo que no Bloque Nacionalista Galego, como en calquer organización social, etcétera, bueno, pues nos dotamos de unhas determinadas normas de funcionamento. Eu aí xa sei que me está preguntando por este tema, famosísimo debate dos censos, en fin, e de grupos de personas pues que opinan, eu creo que minoritariamente, que opinan, bueno, pues que hai unha falta de democracia, de transparencia, ou que se excluya, non se sabe quen, non? Bueno, eu nego a maior, naturalmente, non? Eu creo que é un proceso onde nos dotamos pues desa dirección, naturalmente, dunhas determinadas normas que valen para todo o mundo igual, que son iguais para todo o mundo, que efectivamente non en todos os lugares onde está desenvolvendo este proceso pois non hubo especial problema, e que eu sei, e non vou eludir esa cuestión, que no caso de Coruña parece que, bueno, pues hai un sector que eu respeto, porque non teño máis que respetar, pero non comparto a súa opinión, que opina que se está excluindo xente. Eu digo que non, e efectivamente en este momento concreto, por poñerlle a vostede un exemplo, pues vamos a ver, de un censo de afiliados, eu creo que na cidade que andará en torno a 500,000 ou 600 aproximadamente, pues recientemente tuvemos a reclamación de 9 persoas que recoñecen que pues non tiñan pagadas as cuotas, etcétera, etcétera, bueno, unha serie de normas que son elementais. E claro, un pode decir, bueno... Se fixo sempre ese control? Bueno, pues ese é o control que acabamos, porque isto parece que é un problema de control, pero fíxese vostede, se vostede se quere presentar ás eleccións do Real Madrid, por poñer un exemplo, por falar tamén en términos futbolísticos, supoño, primeiro que ten que ser socio, terá que ter o carné de socio, e despois, para esas eleccións, pues se farán determinadas normas, as que sean, pues hai que pertencer ao club desde hai 15 anos, unha serie de cousas, que máis dá? As normas teñen que ser iguais para todos, e desde logo, desde o punto de vista, en fin, de calquera organización política, o elemental, a ver si nos podemos, en fin, tratando de explicarlle aos televidentes, ¿no? O elemental será, pues, cando menos, pues, en fin, estar, en fin, normativizado no que fai referencia ao pago de cuotas, casi é o único requisito. Bueno, pois, a ver, hai un grupo de xente que non o ten. Por certo, a mí tamén me resulta chamativo, e eu digo, en fin, respetando a todo o mundo, porque aquí, como ve, pues se pode decir calquer cousa a dirección e tampouco
pasa nada, ¿no? Pero bueno, respetando a todo o mundo, bueno, unha cuestión, e despois se me dirá, no, es que minimiza el problema, unha cuestión absolutamente menor. En segundo lugar, tamén, fíxese vostede, pero porque habrá que predeterminar, porque aquí dá a impresión de que se excluya non se sabe quen para favorecer a non se sabe cuántos, pero eu non sería capaz de predeterminar que vai a votar esa persona que, entre comillas, quedou excluída, que eu non o creo, simplemente non cumplía a normativa que nós nos dotamos, o cual non significa que no futuro non poida ser afiliado do Bloque Nacionalista Galego, e pouco máis que iso hai. E cando se quere levar todo tamén a categoría, pois, en fin, de problema, de cuestionamento da democracia interna, hombre, a mí tamén me quedará o dereito, digo porque se falo como portavoz nacional se me dirá que tomo partido, xa sei o que se me vai a decir, pero me quedará o dereito de decir que, bueno, que a nosa organización non é certo que se excluya a ninguén, que non é certo que se excluya por ningún tipo de afinidade política ou ideolóxica, e que simplemente pois, hai unhas normas que todos debemos cumplir e que son iguais para todos. Está en condicións de afirmar que non vai haber ningún tipo de escisión dentro do bloque? Non, eu como vou a afirmar eso, ni ningún grupo político en ningún lugar do mundo podrá afirmar se vai haber escisión ou xente que... Pero está máis próxima que noutras ocasións. No, vamos, eu non teño ninguna constancia de semellante cuestión. Eu, desde logo, nos debates nos que podo estar dentro do Bloque Nacionalista Galego, eu non oí plantexar semellante cousa, no? Pero vamos, se me fai unha pregunta xenérica, pois unha organización, un pertence voluntariamente, e o día que deixe de gustarme na organización que estou, estaría en outra, e eu non podo aventurar que o que vai a suceder no futuro. Eu si digo que dentro do Bloque Nacionalista Galego ten cabida todo o mundo que efectivamente respeta os seus principios políticos e ideolóxicos ou as líneas que nos trazamos entre todos, en este caso na última Asamblea Nacional, que definen claramente o que somos, e temos cabida absolutamente todos, e temos posibilidade, como se ten demostrado ao largo dos tempos, de poñernos de acordo nas políticas básicas a transmitir á sociedade, e eu creo que se pode pertencer sin ningún problema. Dito eso, que a mí se me pregunta que vai a pasar no futuro, pois eu non sei, claro, eso non... Pero non ten medo de que suceda algo así? Non, pero que non é un problema, isto non se pode afrontar ni siquiera con medo, as decisións que tomen as persoas son libres, ¿no? E polo tanto, pues serán as que teñan que ser, isto, medo ningún, ¿no? Isto, volvo a decir que aquí se está, eu estou desde logo voluntariamente, a mí non me obliga ninguén a estar, ¿no? Pasan 24 minutos das 10 da noite, seguimos en directo co portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, con Guillerme Vázquez. Xa sei que non é futboleiro, pero España rematou gañando 2-0. Imos ir un minutiño á publicidade e regresamos outra vez aquí en directo en Vía V, como decía, co portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Pasan 29 minutos das 10 da noite, continuamos en directo aquí en Vía V co portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, Guillerme Vázquez. Que papel xogou Anxo Quintana na derrota das eleccións? Anxo Quintana xogou o papel que lle tocou tocar como portavoz nacional, pero eu o decía antes e o volvo a repetir agora. A responsabilidade colectiva, as decisións que se tomaron é responsabilidade de todo o Bloque Nacionalista Galego. Eu no seu momento dixen, e eu afirmo ahora, eu son desde logo dos que me fago corresponsable de todo eso e nada máis. En todo caso, en aquel momento era o portavoz nacional, o exerceu ca dignidade que el creou que o tiña que exercer e ca política da que seremos responsables todos os do BNG, no? E a partir de aí, pues, eu, en fin, non teño moito máis que decir, no? Emilio Pérez Touriño, que cogobernaba co Bloque Nacionalista nese tempo, está neste momento fora da política. Votaron un xesto similar por parte de Anxo Quintana, que sí que sigue na política, na mesa do Parlamento en concreto. Eso é unha decisión, a ver, que tome Emilio Pérez Touriño é moi libre de tomala, pues non sei se, en fin, por propia decisión ou non, pero eu a respeto absolutamente, e a que tomou Anxo Quintana eu tamén a respeto absolutamente. En este momento, pues, é diputado no Parlamento Galego e membro da mesa, no? E a mí parece que é tan respetable unha como outra. Que teria pasado se as caixas galegas non chegan a un acordo de fusión? Bueno, pois que en este momento xa non teríamos o centro de decisión no noso país, non? A ver, nós cando optamos pola
idea de que había que fusionalas era ante unha evidencia que se non se facía, pois os centros de decisión se iban, non porque inventáramos nós, porque estaba aí. De todas maneiras, nos esperamos que ese proceso de fusión culmine pronto e ben, pero sin embargo tamén decimos que o risco de que se vayan de Galicia non está ni moito menos conxurado, ni moito menos. Estamos diante dun primeiro asalto necesario, pero o combate vai a seguir, e agora ninguén se lle escapa que hai un acordo entre o señor Zapatero e o señor Rajoy para modificar a Lorca, que é a lei que rixe as caixas a nivel estatal, e se non me equivoco, e esperemos que me equivoque, van a ir pola vía de que se privaticen e que se sigan deslocalizando, ¿no? Co cual habrá que facer un esforzo moi importante para que estas caixas sigan servindo, as caixas galegas ou a caixa resultante en Galicia siga servindo para que o forro galego pois nutra o noso tecido económico que boa falta lle fai, ¿no? Como lle explica aos galegos, en concreto os votantes do Bloque Nacionalista Galego que están de acordo con esta exposición que acaba de facer, a posicionamento contrario á fusión das caixas expresado por Anxo Quintana e por Xosé Manuel Beiras? Bueno, pues esos son, como sabe vostede, posicionamentos individuais, como en outros grupos políticos tamén existen posicionamentos individuais diferentes ao que digamos é a política do seu grupo, pero en calquer caso a política do Bloque Nacionalista Galego foi a que eu lle digo, é a que eu lle digo, e polo tanto demais, pois, en fin, é unha proclamación individual dunha posición diferente. E ese tipo de manifestacións nun asunto trascendental como este non ten consecuencias, porque efectivamente se pode disentir en asuntos menores, pero en asuntos fundamentais como este. Podíamos decir que non axuda, verdad? Pero tampouco eu teño a sensación de que entorpecera nada, ¿no? A posición que nos fixamos, porque absolutamente mayoritaria, pues, logo absolutamente unificada, pues, na Executiva, no Consello Nacional e na maioría, inmensísima maioría de afiliados do Bloque Nacionalista Galego. Co cual, a mí se me quere preguntar sinceramente, eu non o faría, quero decir que eu, se estuvera en discrepancia ca política xeral do meu grupo, eu non expresaría esa disonancia, pero eu volvo a decir que eu non creo que eso alterase para nada a posición que eu creo que foi firme, decidida e contundente, e por certo, igual en todos os lados de Galicia, que mantuvo o BNG a prol desa fusión. Falábamos de Beiras, imos escoitar un momentiño a Beiras. A nosa lingua que non está a facer ben é a xente que siga a falala, que siga a escribila, que siga a defendela. E o que se está a facer mal é os que se empoleiran institucións creadas co esforzo da xente dende hai século e medio, dende Faraldo até aquí, institucións creadas para defender o país, e que as utilizan para todo o contrario, e que desencadea unha campaña de analfabetización. No galego, referíome aos que están hoxe no poder da Xunta de Galicia, non? Xosé Manuel Beiras falaba da lingua, falaremos tamén da lingua, pero antes me gustaría que me dixera que sinte cando ve a Beiras. Pois eu sinto un respeto absoluto, unha persona que considera o respeto, que aportou de logo moitísimo ao Bloque Nacionalista Galego e está en condicións de aportalo, de seguir aportando se quere. Foi xusta a historia con el? Pero es que aí é moi difícil, a ver, as cuestións non sei se na historia son xustas ou non son xustas. Eu me parece que cada un na vida pois vai ocupando unha posición diferente. En este caso, pois Beiras pois foi portavoz nacional en un momento dado, en este momento non é por decisión colectiva do Bloque Nacionalista Galego, e eu creo que non é xusta nin é inxusta, é o que é, non? E polo demais, eu volvo a decir, a mí me parece que é unha persona que aportou moito e pode aportar se lo desea, vamos. Falaba da lingua, como ve o galego dentro de 20 anos? Pois, de logo, se vamos por este derroteiro, pois non con moita esperanza, se son sincero, e será unha pena, non? A mí me parece que, dende logo, o idioma galego necesita, primeiro, máis protección oficial, entre comillas, da que deste momento lle dispensa o actual goberno da Xunta, e sobre todo, pois, interiorizar en moitos de nós que é necesario que está ben falalo, que hai que querernos e nos podemos querer en galego e que o galego está ben, e iso, por decirlo resumidamente, non é cousa de pailáns, non é máis moderno falar mellor, en fin, que se pode falar tamén, pero falar exclusivamente español ou pensar que o inglés vai a sustituir a todos os idiomas anteriores. Somos galegos, temos un idioma,
eu creo que merece a pena, xa digo, falar e querernos en galego e, polo tanto, defendelo ca nosa práctica, non? E eso non está en contradicción con saber chino, que, por certo, é o idioma no futuro vai a ter máis presencia no mundo, non? Sí, pero sí, por que moitos pais galegofalantes siguen a falar en español os seus fillos, incluso por que moitos pais galegofalantes non son capaces de que os seus fillos lles contesten en galego, senón que lles contesten en castelano? Bueno, eu comprendo que hai un problema que... Diglosia, sigue habendo diglosia aquí? Sí, vamos a ver, eu non son un sociolingüista, ¿no? ni seguramente esté moi capacitado pues para contarlle a vostede esas claves que me preguntan, ¿no? Seguramente que hai moitos factores, ¿no? Eu podolle contar o que eu vivín, ¿no? De rapaz, que seguramente non sirve para nada, ¿no? Pero eu efectivamente vivía nunha cidade e naturalmente iba aos meus veráns o que era a aldea de meus pais, non? E cando viña da aldea e viña falando galego, miña nai, e non tiña culpa deso, tamén me daba un pequeno soplamocos ali polo paraño e me decía: chaval, a partir de aquí hai que falar español. Eu non sei se sirve para explicar comportamentos ou non, eu lle podo explicar o que eu vivín, non? E naturalmente eu tamén cheguei, despois de ter unha educación, por suposto, en español, e por certo tamén, e o teño que decir, de tamén pasar por ese problema de que, bueno, os galegos falantes pois éramos casi inferiores, cheguei á convicción, pois aos 17 ou 18 anos, de facerme monolingüe, e por certo non estaban no Bloque Nacionalista Galego ni nada polo estilo, pois precisamente ante comportamentos sociais que a mí non me parecían xustos ni razoables. E volvo ao meu exemplo persoal. Eu miraba que había algo que non iba ben. Cando viña un compañeiro meu da facultade na miña casa, que sempre se falaba galego, se pasaba a falar español, non? Eso a mí me chamaba poderosamente a atención e decidín falar galego por sempre, non? Ben, polo demais seguro que hai expertos que explicarán os comportamentos que poida ter a xente, pero eu creo que ao final é que non nos queremos, non? Nos queremos pouco e no fondo pois pensamos que, bueno, este idioma pois é un idioma inferior ou das clases, en fin, que non triunfaban na vida. Imos seguir falando de política e o P para seguir falando desto, non lo vai a dar Manuel Vázquez, o secretario xeral dos socialistas galegos. En todas as cidades galegas dos candidatos socialistas casi multiplica por 2 a valoración dos candidatos do Partido Popular. Eu creo que Rajoy está sendo unha peza clave para que a confianza siga estando depositada nos nosos alcaldes. Bueno, Pachi Vázquez estaba sacando peitos sobre as perspectivas electorais do Partido Socialista. En calquer caso, o Bloque interesa que o PSOE lle vaya ben nas municipais? No, mira, o Bloque interesa que o Bloque lle vaya ben nas municipais. Sí, pero están condenados a entenderse, bueno, en moitos casos. Mire vostede, ¿no? Eu aspiro como calquera outro grupo político, e eu non sei por que o BNG non pode aspirar, dende logo a ter moi bo resultado electoral, e se un gana por maioría, e maioría absoluta, pois pues estupendo, Quero decir, a mí o que me preocupa basicamente é que o Bloque Nacionalista Galego teña un bo resultado electoral, e para eso debemos traballar. Do resultado electoral os demais xa se encargarán os demais, eso estou seguro que además o farán o mellor posible para conseguilo, non? E a partir de aí pois os entendimentos ou non, como sabe vostede, o deciden os votantes, non? Eles son os que deciden se ao final vai haber pois gobernos de coalición, de cohabitación, de maiorías. Bueno, a miña preocupación é que o BNG teña bo resultado electoral, non? Bueno, esta é a resposta que tiña que darme, pero efectivamente todos sabemos que despois desas municipais as coalicións que están en marcha nas cidades son as que tenían posibilidades de repetirse, non? Ou non descartan pactar co Partido Popular, por exemplo. No, pero vamos a ver, pero dito eso non contradío o que eu estou dicindo. Nos podemos, dende logo, sair pensando que somos a muleta necesaria, e esa non é a miña opinión, ou sair pensando que nós legitimamente, como calquera, podemos aspirar a todo, non? E polo tanto, unha cousa que eu diga, e repito, que a miña preocupación é que o Bloque Nacionalista Galego teña o mellor resultado, e cousa diferente, e despois, pois, se é necesario facer coalicións ou non, pero son dúas cousas diferentes, non? Cal é o mellor activo do Bloque? Non me diga militancia, todas esas cousas. Alguén, unha persona concreta? No, pero eu sinto, podo admitir que, en fin, que igual non son moi correcto políticamente, non? Pero si eu creo que hai un activo, efectivamente, o común da xente afiliada e afiliados e afiliadas. Iso creo dende sempre. É dicir, nós, calquera de nós, eu
non sería ninguén se non teño detrás miles de persoas que fan un traballo. Pensar que non somos algo sin o apoio de... A mí parece que é un error. Non hai activos si non ten detrás unha estructura, en este caso, pues, de afiliados e afiliadas que se curran ese traballo diario e é o que fai posible que os demais seamos activos. Ninguna persoa por si mesma, ninguna, e invito a repasar a historia, ninguén se non ten detrás alguén que a apoie, no? Por tanto, eu eso non o digo por corrección, é que o creo firmemente. O único que é imprescindible é a afiliación do Bloque Nacionalista Galego. Os demais somos perfectamente sustituíbles. Escoitábamos antes o secretario xeral dos socialistas galegos, imos escoitar agora o presidente da Xunta de Galicia falando de outro asunto, en concreto do que sucede dentro do Parlamento de Galicia. Eu pido disculpas aos galegos por utilizar o Parlamento deste xeito, pero tamén digo que eu non podo escoller as preguntas que se me fan. E o que non podemos é confundir os datos contrastados e obxectivos coas opinións de un diputado que non sei cal é a súa orientación ou a súa estrategia, pero me dá a sensación que ata os propios socialistas están avergoñados de esta actitude. Bueno, o presidente da Xunta estaba falando do líder da oposición, de Pachi Vázquez. En calquer caso, como vostede non é diputado, non forma parte do Parlamento, como espectador, casi alleo, cree que está demasiado crispado o ambiente no Parlamento? No, a mí o que me parece é que o Parlamento, e sobre todo porque os grupos políticos, en este caso hai que decirlo, o Partido Popular e Partido Socialista, non teñan moito que opinar ni que decir do que é a principal preocupación dos cidadáns, que é a crise económica, as súas consecuencias e como sair desa ou que programa debería levar a cabo a Xunta de Galicia para cooperar, verdad, a sair desa crise, pues prefieren encerellarse en este tipo de cuestións en que consiste basicamente y tú más, ¿no? Esa cousa tan bonita que simplemente trata de poñer ventiladores, por certo, para non corrixir nunca nada, ¿no? Levamos non sei cuántos anos falando destas cuestións, estos grupos políticos falan moito deso, logo nunca se toma ninguna medida práctica para poder corrixirlas, ¿no? Eu aí, en todo caso, en fin, non son eu quen lle teño que dar consellos ao señor Núñez Feijóo, pero claro, non basta con pedir disculpas, haberá que aplicarse o conto, ¿no? Porque é verdad que el di, e que a mí me preguntan, e decía vostede o PSOE, no, a veces o fai do oficio, ¿no? O partido está facendo do oficio, pero claro, eu podo entender que, claro, que se vai a decir se Partido Popular e Partido Socialista en líneas xerais están de acordo co diagnóstico e sobre todo co tratamento desta crise económica. Bueno, pois ter un entretenimento por esta outra vía, esa é a miña opinión, no? Eu sí que creo que os parlamentos están basicamente tamén para dar resposta pois en fin, ao que son os problemas e as preocupacións dos cidadáns, e a mí me parecería que o normal sería que o debate parlamentario xirase en torno a estes problemas, crise económica, paro, como sair do ano. Está a castigar na súa proxección social o feito de non ser parlamentario? Pois eu son dos que digo que creo que non, pero en fin, non sei que tampouco que contestar a isto. Eu quero decir que eu creo que teña a proxección social que podo ter. O meu problema non é tanto esa proxección social, sino sendo portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, como contribuir a que meu grupo político pois poida explicar as súas alternativas, sean comprendidas ca xente, e polo demais, pois tampouco o meu é un caso excepcional no Estado, existen máis casos de grupos políticos deste tenor, e polo demais, bueno, pois nosos portavoces parlamentarios no Parlamento Galego, no Congreso, onde sea, pois tamén fan a súa misión, a súa función, e coordinar eso o mellor posible e facer sinerxias, pois eu creo que eso é a clave, no? En calquer caso, eu desde o punto de vista personal non teño esa percepción, no, de que non teña proxección social, pero non sería importante tampouco, no? A mí importante é que se proxecte o meu grupo político e as súas ideas, no? O paso do Bloque Nacionalista Galego polo Goberno de Galicia cambiou a percepción que tiñan os galegos desta formación? Falou en algunha intervención parlamentaria o presidente da Xunta de que xa teñen pecado orixinal? No, é posible, no, eu tampouco vou a negar calquer paso por calquer goberno, pois efectivamente ten as súas consecuencias desde o punto de vista positivo ou tamén negativo, no? En calquer caso, para que vamos a ocultar ningunha realidade? As dúas forzas que conformamos ese goberno, pois non saímos ben paradas electoralmente, co cual os ciudadanos é que non percibiron
por os motivos que foran, que non sei exactamente cales, pois non o percibiron positivamente ese goberno. Bueno, para nós, efectivamente, é claro que ter pasado por ese goberno e ter exercido esas funcións, pois agora necesitamos, desde logo, e para eso tamén, eu creo que fixamos unha Asamblea Nacional e fixamos unha nova dirección política e tratamos de adaptarnos aos tempos que corren e tratamos, desde logo, de demostrarlle a xente que estamos en un novo camiño político. Ben, e iso que estamos facendo, pero sí que todo ten repercusión, naturalmente. Un novo camiño no que a UPG ten todo o que decir? Pois a UPG, que é unha especie de, en fin, de fantasía animada dentro do Bloque Nacionalista Galego, porque non, eu digo tamén sin... A ver, é como unha especie de mito que todo, pero en fin, existe, todo ¿no? decide. Sí, existe, pero a min, desde logo, me parece que dentro do BNG somos moitos máis os que non pertencemos a UPG ou a ningunha das corrientes pues, que están organizadas, porque é legítimo facelo dentro do Bloque Nacionalista Galego, moitos máis, e dende logo, pois, como vostede entenderá, pois, a política que adopta o BNG, pois, é o froito, pois, das maiorías que hai no BNG, non? E esa maioría non está conformada exclusivamente, por moito que exista ese mito, polos militantes da Unión do Pobo Galego, non é así, non? Pero, bueno, isto tamén é unha cousa, comentaba antes de entrar que un repasa as hemerotecas e levamos pues 20 anos con esta mesma cuestión, ¿no? Si, de todos os sitios houve momentos especialmente tensos, eu penso, mellor, seguro que non está de acordo comigo nestes últimos meses nos que incluso vostede invitou a Xosé Manuel Beiras a abandonar o Bloque. No. Si lle parece, imos escoitar un pouquiño da historia do que sucedeu, despois falámolo. Quen lle ia dicir a George Orwell que a súa obra Rebelión na Granxa ia a ser mencionada nun rincón do sudoeste europeo. Beiras, líder de Encontro Irmandiño, adoita usala para describir a situación que vive a súa corrente dentro do BNG. A parábola de Orwell narra a historia duns porcos que desterran os humanos e rematan por crear unha tiranía coas bases do comunismo. Baixo o lema "Todos os animais son iguais, pero uns máis iguais ca outros", Xosé Manuel Beiras acusa a Unión do Pobo Galego de forzar a súa retirada logo do retroceso nas eleccións do 2001. E acusou de facelo coas técnicas cainitas e a través da manipulación das normas internas. Discrepancias no partido que xa non se agochan. A última discusión pública foi no mes de abril, cando Beiras culpou a actual dirección de potenciar un divorcio entre a sociedade e o BNG. A resposta de Guillerme: a porta está aberta para que se vaya cando queira. Non dixo isto. Bueno, vamos a ver, eu comprendo que as palabras todas poden ser interpretables, non? A mí un medio de comunicación, un momento dado, efectivamente, despois de unhas opinións expresadas por Xosé Manuel Beiras, en fin, nun sentido de decir que, bueno, como quen di, o Bloque non daba ni unha, etcétera, etcétera, e todas aquelas cousas, eu, como comprenderá, o único que fixen referencia é o que faría eu. E iso, pois cada un pode interpretalo como queira. E eu sigo afirmando que se estuvera nun grupo político que creese que non é democrático, que, en fin, que todo se impón por non se sabe que minorías perversas, que non pega unha en política, que non das caixas non dá unha, que non, en fin, etcétera, etcétera, pois eu non estaría en ese grupo político. Eso foi exclusivamente o que dixen, pero ademais que se corresponde de logo ca miña práctica, non? Eu levo uns cuantos anos pertencendo ao BNG, dende logo, como vostede dice, ostentei diferentes representación externa desde no Parlamento Galego hasta o Congreso dos Diputados, fui un membro no seu día da permanente do Bloque Nacionalista Galego e en algún momento determinado deixei de ocupar esas responsabilidades, esos cargos, e dende logo a min ninguén me iría calificar o meu grupo político desa maneira, pero eso é o que eu diría, é o que eu fixen, o que eu fago e o que eu faría. O demais, cada un o pode interpretar como lle veña en gana. Eu lle volvo a decir que a mí a persona de Xosé Manuel Beiras non solamente me merece todo o respeto, aínda que non este de acordo seguramente con moitas opinións políticas, só lo faltaría, todo o respeto, e desde logo para mí sempre foi unha persoa a que tive en consideración. Dito eso, despois na vida cada un pode elegir os camiños que considere necesarios. Beiras ten unha certa teima con Rebelión na Granxa, como acabamos de deixar constancia, como demostras as hemerotecas. Se tivera que escoller un libro para definir a situación actual do Bloque, cal sería?
Home, pois eso sí que me opón difícil, no? Eu prefiro non recurrir á literatura e recurrir á realidade. Eu creo que para moita xente deste país, se o Bloque non existira, habería que inventalo, no que son os problemas cruciais deste país, e volvo a repetir, desde a defensa do idioma, o posicionamento sobre as infraestructuras, sobre o financiamento autonómico, sobre a lei do litoral, sobre o que vostede queira, é un posicionamento, dende logo, xa digo, con perfil, acertado, propio, e eu creo que eso está sendo reconocido por bastante xente deste país. E iso é a clave deste asunto, no? Acertar políticamente, estar ao servicio dos cidadáns, estar preocupados polo que lle sucede e intentar modestamente buscar solucións. No? Imos dar un salto a política estatal a Madrid da man de Núñez Feijóo outra vez. Imos comentar despois o que comenta o presidente da Xunta. O cuño, por suposto, do Partido Socialista Obreiro Español e do Goberno Socialista de España é o cuño dos partidos que apoyaron a política económica que nos levan os recortes durante 5 anos consecutivos. Como vostedes saben, quen apoyou os recortes foi o Bloque Nacionalista Galego. Arrepíntese dos apoios que lle ten prestado o Bloque a Zapatero? Simplemente o señor Núñez Feijóo, que é un hábil político, simplemente falta a verdade, ¿no? Nos, desde logo, non apoyamos ningún recorte. Nos temos negociado, desde logo, orzamentos do Estado, donde temos enmendado partidas que fosen favorables a este país, cousa que, por certo, podían ter feito outros moitos grupos, ou incluso o propio Partido Popular, se os seus diputados se dedicaran a defender este país, ¿no? Nós simplemente fixemos eso, no? E o fixemos ben. Cousa diferente, de logo, si os compromisos acabaron cumplindo ou non. Pero, bueno, isto non deixa de ser unha regueifa, non? Unha habilidade, unha filigrana parlamentaria, non? Desde logo, se alguén se está opoñendo ás medidas, o xiro a dereita de Zapatero e as medidas para solucionar a crisis contra a maioría social é o Bloque Nacionalista Galego, mentras o Partido Popular, que non formula ninguna medida, que simplemente di estar de acordo cas que se toman, aínda que tarde, pois efectivamente está escondido detrás de non se sabe que indefinicións, no? E en este momento, por certo, pois habería que pedirle ao Partido Popular, ao señor presidente da Xunta tamén, no? Como xefe do goberno aquí, en primeiro lugar, cal son as súas propostas para a saída da crisis, que nos la poña a todos enriba da mesa, e no caso do señor presidente da Xunta, que planten para contribuir a sair un pouco da crisis deste país. É dicir, el cando estaba na oposición decía que o culpable da crise era o goberno anterior e que en 45 días, al parecer, iba a ter solucións para todo. De momento, o único que fixo o señor Núñez Feijóo foi anunciarnos un plan de choque anticrise alá por xullo do ano pasado e a crear cerca de 20.000 empregos, estamos en 35.000 empregos máis. Por lo tanto, eu non caerei na tentación de decir que o goberno da Xunta ou a Xunta ten todas as capacidades ou posibilidades para sair da crisis, pero algunha ten, e polo tanto a eso debería dedicarse, non a confundir a opinión pública, porque eso que acaba de decir non é verdade. Bueno, faltan 3 minutos para rematar o programa de hoxe. Non quería deixar pasar a ocasión de falar dun asunto importante dentro de Galicia, que é a cidade da cultura. A diputada Ana Pontón falou deste asunto a semana pasada. Imos recordar o que dixo. A Xunta de Galiza, o Partido Popular, o presidente da Xunta de Galiza non saben que facer coa cidade da cultura e están xogando a confusión, a declaracións frívolas ante unha inversión moi importante de recursos públicos de todos os galegos e as galegas, que nos parece que non pode continuar por esta senda, non? Bueno, escoitando a Ana Pontón, parecería que o Bloque non tivo ninguna responsabilidade sobre a xestión. Nós estamos dispostos a asumir incluso a propia construcción, é dicir, nós estamos dispostos a asumilo casi todo, pero vamos a ver, esta decisión foi unha decisión, vostedes sabe, pues desafortunada do goberno do señor Fraga Iribarne, nada menos que se iba a chamar Cidade da Cultura Manuel Fraga Iribarne, ¿no? Bien, en aquel momento, eu teño que decirlo, porque estábamos no Parlamento Galego, desde logo, quen criticou aquela decisión, se alguén a criticou, foi o Bloque Nacionalista. Pero a xestión posterior foi a correcta? O Bloque Nacionalista Galego. Unha vez que se poñen en marcha procesos como este, eu comprendo que non é doado tomar unha decisión cun proceso en marcha.
marcha. Eu estou seguro que o Bloque tomou a decisión que podía tomar en ese momento no goberno. Eu estou tamén seguro que se tomara a decisión de, por exemplo, paralizalo en aquel momento, sería obxecto de todo tipo de críticas, e moitas veces, pois, decisións, xa digo, que se toman con mala fortuna en un momento dado, despois son moi difíciles de correxir. O que se refería a Ana Pontón, dende logo que, máis alá desta polémica do coste, que eu xa sei que é absolutamente desmesurado e probablemente innecesaria esa obra para dar, resolver problemas de tipo cultural neste país, bueno, pois agora ainda se agrava porque tampouco definitivamente se sabe que facer cos edificios. Bueno, queda un minutiño nada máis, pero quero sair á rúa, como facemos sempre cos nosos invitados, escoitar as preguntas que lle queren facer tres galegos que nos atopamos pola rúa. E se ten previsto algún tipo de accións para, non sei se mellorar é a palabra, pero para darse a coñecer mellor en Galicia? Eu creo que ten un problema básico que o 90% dos galegos non o coñecen. Eu quero preguntar se vale para algo tantos políticos aquí en la autonomía de Galicia, si nos hace falta tanta gente en el Parlamento. Ten vostede a mesma sensación que temos os de pé, que xusto no momento en que colleron o poder foi cando moitos votantes do Bloque se deron cuenta que algo fallaba? Foron espontáneas as preguntas. No, bien, bien. A primeira, sobre a necesidade de que... Pídolle concreción. Sí, de que me conozcan máis, bueno, pues canto máis vídeo promocional e máis entrevista teña, pues me coñecerán máis. Pouco remedio teño en ese tenor, ben, como calquera outro, ¿no? Bien, a segunda, si se sobran titulares políticos, no, bueno, pues efectivamente, había unha época que era, na época de Franco, que había moi poucos, ¿no? Bueno, había moitos, pero todos pertenecían ao movimento, ¿no? E no tema da terceira cuestión, pois é probable que efectivamente houbera un desafecto entre votantes de BNG co que se facía no seu goberno, ¿no? Pues muchísimas gracias, Guillermo Vázquez, por estes 50 minutos de entrevista. Nos regresamos, como sempre, mañá en directo a partir das 10 da noite. Xa saben que teñen unha cita con Vía V. Mentres tanto, xa saben, sean felices.